Bos días. Eu son Irene Vascoi Suárez, xefa de sección do Faro de Vigo, e tócame hoxe presentar a... Aquí? Así. Tócame hoxe presentar a presidenta da Deputación, que, bueno, non faría falta presentala, pero bueno. O 20 de xullo de 2015, o movemento feminista aínda non era trending topic nas redes sociais, non sabíamos que estaba por chegar o movemento Me Too, nin que tres anos despois millóns de mulleres sairíamos ás rúas para reclamar unha igualdade real. Pero ese 20 de xullo de 2015, unha muller, Carmela Silva, convertíase na primeira muller presidenta da Diputación de Pontevedra. E decidía que o seu primeiro acto institucional ia celebrarse na plaza de Concepción Arenal e ia ser un encontro con mulleres. Ante todas elas, ela prometía que con ela ao frente da Deputación non haberá política nin decisión que se tome na que non este presente a igualdade de xénero. Carmela Silva, que confesa ter chegado ao socialismo dende o feminismo, xa era feminista cando selo non estaba de moda. E ademais unha feminista activista, porque ten posto en marcha iniciativas como a Escola de Igualdade na que estamos hoxe, que nos reúne hoxe, e que, como ben dixo Isaura Belairas o comenzo do encontro, é a primeira e a única Escola de Igualdade que hai en Galicia. Pero ten posto en marcha outras iniciativas, como o proxecto Mulleres en Acción, Violencia Cero, un plan de igualdade, un protocolo de acoso laboral na Deputación de Pontevedra. Carmela Silva, que tamén foi a primeira muller voceira socialista no Senado, é licenciada en Dereito e diplomada en Magisterio. Ten sido diputada no Congreso, secretaria segunda da Mesa do Congreso, teniente de alcalde e edil en Vigo nun área como urbanismo. Pero como hai vida máis alá da política, ten sido maestra nun colexio. Aí están as súas orixes profesionais. Foi ademais maestra de educación especial durante 10 anos. Carmela Silva concibe o exercicio da política como un instrumento para visibilizar a todas as mulleres, e de como ela concibe precisamente o exercicio do poder é do que nos vai a falar agora, e como vedes, experiencia non lle falta. Bueno, de novo, bos días. Para min é un enorme placer que me presente Irene Vascoi, porque Irene Vascoi tamén é unha muller que traballa dende o periodismo pola igualdade. É unha muller que ademais ocupa espacios de poder no periodismo, no periódico no que ela traballa, en Faro de Vigo, cousa que non é habitual, inda que cada día pois vamos ocupando máis espacio. Ela, aparte de escribir maravillosamente, porque escribe maravillosamente, ademais fala extraordinariamente ben. Ativemos como oponente nas mulleres que opinan son perigosas, e ali nos deixou a todas abraiadas con unha reflexión moi profunda sobre o papel dos medios de comunicación e o papel que as mulleres temos que xogar nese mundo tan importante, porque crea opinión. É fundamental que estemos ali onde se crea opinión, non solamente para visibilizarnos, sino para estar presentes en todos os eidos, porque ela realmente tamén escribe sobre igualdade, pero ela escribe sobre economía, escribe sobre cuestións sociais de relevancia, polo tanto, ela dá unha opinión dende o punto de vista das mulleres do que acontece ao noso alrededor. Así que para min é un enorme orgullo que Irene Vascoi me presente. Quería comenzar así. Ben, eu teño que decirvos que nesta Escola de Igualdade sempre pretendemos non ter protagonismo. As mulleres que diriximos esta administración provincial, e pretendemos que isto sexa unha escola plural, donde haxa moitas miradas de moitas mulleres, de moitos eidos, tamén de diferentes posicións ideolóxicas, porque as mulleres loitamos
pola igualdad, pero somos diferentes. Por certo, eu sempre quero defender esa capacidade de poder ser diferentes, diversas, non? Para loitar justamente contra eso que decía Freixas, non? Que todas iguais, hai unha, ela representa a todas, pois non. Non, somos diversas, somos diferentes, somos plurais, temos pensamentos diversos, non? Por que digo isto? Porque nos queríamos e tiñamos pechado que poidera estar aquí Carmen Calvo, non? Unha vicepresidenta dun goberno, unha muller moi poderosa no goberno de España, pero claro, se convocaron eleccións e entón, pois, todo se trastoca cando se convocan eleccións. Nos creíamos que tiña que haber unha presencia potente, non? Dun análisis das mulleres exercendo o poder político, non? Eu onte presentaba un libro dunha muller, Carla Reyes, ela é unha muller feminista, unha muller que loita pola igualdade, pero non pensamos igual tampouco, non? Ela plantexa que é todo o feminismo, pois non ten que ver coa política. Eu diverxo totalmente con esa afirmación, inda que con ela hai moitísimas cousas coas que estou absolutamente de acordo, non? Porque eu creo que a política é o único instrumento que temos para modificar a realidade. E por eso temos que estar as mulleres en política, porque se toman todas as decisións. Son as normas as que transforman o mundo, as que transforman a sociedade, as que poden ter o impulso de transformar o sistema patriarcal. Por lo tanto, é fundamental, é feminismo e política son a mesma cara dunha moneda. E sin política non hai feminismo, dende logo, sin feminismo non hai política, é outra cousa. Se o 52% da poboación non estamos representadas, se non ocupamos os espacios, se non estamos na política, non hai democracia, non hai política, é outra cousa, é exercicio do poder. Eu entendo que a política é o instrumento que ten a sociedade para cambiar, para modificar, para mellorar. E, polo tanto, nos parecía que tiña que estar esta ponencia, non, sobre as mulleres que exercen poder político. E entón, pois, decidimos que por primeira vez, pois, sí que a unha muller que dirixe a Administración Provincial e que xunto a Isaira Abelairas, a área de igualdade, quero nomear a Lucía Muradas, porque a mí me parece que as mulleres tamén temos que cambiar ese modelo. Nos temos que nomear a todas. E eu son a cara da Deputación de Pontevedra, pero detrás miña hai moitísimas grandes mulleres facendo grandes cousas. Por certo, gracias a todas as mulleres da Deputación e a eses dos homes que sempre nos acompañan para montar todas as estruturas, porque eles son das nosas, e polo tanto tamén os quero nomear, porque ademais eu creo que non eran feministas ata fai 4 anos, pero agora son feministas porque se reeducaron, porque hai que reeducar a sociedade e hai que facer que os homes sexan feministas. Pois moitas gracias, porque realmente isto está moi ben montado, todo facedes extraordinariamente. Eu teño un enorme privilexio de traballar con mulleres como a todas vos, así que de verdade que moitas gracias. E comenzamos, queríamos comenzar con este PowerPoint que vai a ir pasando, no que a primeira é, vamos a ver, no mundo, como estamos as mulleres representadas, que poder ostentamos no mundo. Eu xa o comentaba na inauguración, pois resulta que na actualidade no mundo hai 22 mulleres presidentas de goberno ou primeiras ministras, 294 países, eso é 11,3%, verdad? Se ve aí ese mapa de ese enorme mundo, e somos 22, son, perdón, somos non son, non? 22 mulleres gobernando no mundo, somentes 22 mulleres, 11,3%. A min este dato me parece abrallante, me parece abrallante, me parece desolador, e o teño que decir, verdad? É certo, 22 mulleres neste século XXI, 11,3%, que, se miramos cara atrás, non fai moito
moitos anos, pois a presencia era cero, era ninguna muller. Imos avanzando, pero certamente non nos podemos sentir como sociedade nin satisfeitas nin satisfeitos desta realidade. 11,2% de mulleres no mundo. Angela Merkel en Alemania, Erna Solberg en Noruega, Kolinda Grabar-Kitarović en Croacia, Theresa May en Reino Unido. Por certo, Freixas, que mala, esta muller, que malas son. Sempre aparecen como malas ou como que non son capaces de acadar obxectivos, etcétera, etcétera. Dalia Grybauskaitė en Lituania, Marylois Coleiro Preca en Malta, Kersti Kaljulaid en Estonia, Ana Navic en Serbia, Viorica Dancila en Rumanía, Katrin Jakobsrud en Islandia, Salomé Zurabishvili en Georgia. Si pasamos a África, Sahara Kugengewa en Namibia, a ONU non a inclúe, en Etiopía Sale Worthenwen, no continente americano Paula Mael-Wickes en Trinidad y Tobago, Mia Motley en Barbados, Selgin Hasina en Bangladesh, pasando a Asia, Vidya Devi Bhandari en Nepal, en Taiwán, Tain Wen, a ONU tampoco a incluye, Halima Jacob en Singapur y en Oceanía, Jacinda Ardern en Nueva Zelanda o Hilda Hay en las Islas Marshall. Quería nomearlas, porque me parece que as mulleres ya estemos que nomear. Por certo, si quisera nomear os homes, estaría unha hora, porque claro, son o resto, non? De esos 194, a elas son 22, e se poden nomear, pero en todo caso tamén é un exercicio de nomealas, de poñenlle nome e rostro ás mulleres. E agora, vamos a comenzar a pasar fotos. Vamos a ver que representatividade temos as mulleres tanto no ámbito do mundo político como no do poder público, non? Porque o público é político, inda que non sexa o goberno dunha administración, pero o público é político. Temos esta foto, non? Que aí vemos no centro a Christine Lagarde, que preside por primeira vez o Foro Económico Mundial en Davos, e podríamos dicir, ui, que contentas, todas mulleres. Pero claro, é un xesto, simplemente un xesto. Detrás dese xesto hai unha realidade, e a realidade é que só houbo un 21% de mulleres entre os máis de 2.000 participantes en Davos. É certo que como houbo o 8 de marzo de 2018, como apareceron todos esos movimentos de mulleres, pois só me quedaba fatal que a foto de Davos, que ademais sempre é tan criticada, voltara a ser de homens. Entonces, para a foto colocaron a esas mulleres, pero o certo é que solamente eran o 21% das persoas que participaban en Davos. E vamos a outra foto, que aí pois aparezo eu nesa esquina. É outra cousa que fan habitualmente, nos colocan nas esquinas rapidamente. Cando te vas a colocar na foto, xa está o centro ocupado por eles. Eso é algo moi habitual. E entón, pois nada, non te queda outra que colocarte na esquina. O sea, que poucas en as esquinas. Houbo unha aí rápida e lista que se colocou no centro. Por certo, se xamos rápidas e listas tamén, e vayamos rapidamente a colocarnos no centro das fotos. O sea, que somos poucas, polo menos no centro. Por certo, eu cando era mestra, que voltarei a ser mestra cando deixe o exercicio da política, pois fixemos un estudio na miña centro educativo. Como se sentaban as rapazas nas aula? Dende que empezaban en educación infantil, sempre detrás nas esquinas, sempre. E as máis líderes, non? Porque hai mulleres que son líderes dende moi novas, estaban diante, pero no centro non, O centro sempre está ocupado por eles. Por lo tanto, ocupemos o centro. Hai que ocupar o centro, además sin complexos. E se hai que dar algún codazo, nós tamén sabemos dar codazos, Por certo, a veces, carai, acabas cos riñóns fastidiados, porque como dan codazos para colocarse no centro. Bueno, pois aí están, non? Esa foto de unha comisión das deputacións de España, e podedes ver, non? O número de mulleres que hai, non hai máis comentarios que facer, verdad? A foto é absolutamente exemplificativa do que acontece. E vamos a outra. Cumio
sobre as oportunidades do eixo atlántico que se desenvolveu en Xisón, que o que pretende é definir cal ten que ser o modelo económico de todo este gran eixo atlántico en España, ¿no? No norte, no noroeste de España. Ahí se tomaban las grandes decisiones sobre infraestructuras, apoyo a sectores productivos, innovación, investigación. Tampoco hay nada más que decir, ¿verdad? Somos pocas. Y ahí también hubo una rápida que se me colocó uno centro, cosa que agradezco moito. Pero luego xa o resto para las esquinas, pocas e esquinadas. Y vamos a otro para no aparecer como sectaria, ¿verdad? Ese es una foto de socialistas europeos, de un cumio en Bruselas. Xa vedes que a representación das mulleres, pois é a que é, ¿verdad? Por lo tanto, esto acontece en todos os eidos, en todos os partidos políticos, estamos muy infrarrepresentadas. Esta no fue capaz de colocarse no, no centro. E seguimos, ¿no? Esta é unha, aí estou eu, sí que me coloquei no centro, tiven sorte, aí algo pasou, non recordo ben, porque, pero aí estaba, porque eu intento colocarme no centro, son mala, malvada, autoritaria, trepas, pero isto ten que ser así, é dicir, fora complexos, nos sentamos no medio, e rematou a cousa. E se alguén lle parece mal a min, me leva toda a vida parecendo mal estar nas esquinas ou non estar. Así que, pois, que lle vamos a facer? Pois isto era un cumio sobre cidades intelixentes. E a única muller que falaba sobre proxectos de desenvolvemento de cidades intelixentes era eu, porque a outra era presentadora. De presentadoras estamos moitísimas veces, pero falando dos temas relevantes, daquelo que modifica o espacio, o territorio, que modifica o sistema no que vivimos, a economía, a sociedade, pois normalmente non aparecemos como poñentes, non aparecemos como expertas, non? Nese caso, pois había moitos homes e esta, había varias mesas, era a única na que había unha muller, que era eu. Bueno, esta foto, que dicen, hai que poñela. Consello de Mulleres en Arabia Saudí. Pois, creo que non é necesario, ¿verdad? Facer comentarios, Consello de Mulleres. Porque hai outros lugares no mundo donde todavía a situación das mulleres é máis dramática, ¿verdad? Donde non hai ningún espacio, non hai dereitos, donde non solo son invisibles, é que son inexistentes, non existen. E esa foto o reflexa con toda claridade. E le sin esta outra que ven ahora, Felipe VI en Galicia, Día Internacional dos Bosques. Día Internacional dos Bosques. Esto foi fai uns días. Nos tivemos unha vaga de lumes moi importante que estaba a destruir os bosques, están a destruir os bosques en Galicia, na provincia de Pontevedra, en as 4 provincias galegas e entón, pois, hai unha gran demanda social de que se actúen, se tomen decisións para salvaguardar ese patrimonio natural tan potente que temos, non? E que é futuro. Pois nos non temos nada que decir as mulleres. No Día Internacional dos Bosques, as mulleres non temos nada que decir. Cando, estamos a ser as mulleres grandes protagonistas da defensa de mellorar o planeta dende o punto de vista medioambiental. Pero aí non estábamos, porque para que vamos a estar? Temos algo que decir nos dos bosques. Que sabemos nos as mulleres dos bosques? Xa saben, eles todo. Esa é unha foto pois que amosa, ¿no? Con moita claridade como se nos exclúe de todo, non? E aínda que hai moitas mulleres aquí en Galicia ocupando espacios de poder, de dirección política, nas fotos mellor que non estemos. Mellor que non estemos. Eles xa se arreglan moi ben sin nós. E vamos ao Consello Europeo de Ministros, a seguinte foto, pois tamén, verdad? Corbatas e traxes negros. Por certo, que tristes son estas fotos, por Dios, de verdad.
Eles sí que parecen todos iguais. Por certo, no, na defensa do sistema patriarcal son todos iguais. Aí, sí. E esa pois, é unha foto que amosa tamén, non? Esta Europa, nesa Europa dos dereitos, na Europa do Estado de Bienestar, na Europa que ten como grande compromiso a igualdade no teórico, esta é a foto da realidade das mulleres. Podemos ir a Mercasur, exactamente o mesmo, aí atopamos pois esa foto na que a presencia das mulleres é totalmente insignificante, por lo tanto, non solamente en este continente, é en todos os continentes. E logo xa vamos ao 8M. Que non sei que pasou porque non aparece, porque me interesa moito que se vexa estas fotos de o Partido Popular e de Ciudadanos 8M. Primeiro, 8 de marzo de 2018 negaron e se puseron en frente do movemento de mulleres. Eu o quero recordar, porque temos moi pouca memoria e é moi bo ter memoria, ¿verdad? Memoria é fundamental para poder tomar decisións intelixentes. E claro, eu recordo aquel 8 de marzo de 2018 donde había incluso mulleres do Partido Popular que decían que non había que facer folga xeral, que o que había que facer era unha folga japonesa, que o que tiñamos que facer as mulleres era traballar máis. Eu me indignei moito, dicen, como? É imposible, eu xa non podo traballar máis. Estou farta de traballar tanto, porque para poder ocupar espacios de todo tipo e en todos os eidos, nos temos que traballar moito máis. Como? Que indo queredes que traballemos máis? Home, non. Será que cheguemos máis fácil os sitios e podendo traballar menos do que traballamos, porque para chegar a donde estamos, o traballo para as mulleres é ímprobo, ímprobo. Pois nada, como foi un éxito, 8 de marzo de 2018, pois ahora todo o mundo, aqueles, e tamén algunhas mulleres, tamén hai que decilo, que consideraban que aquela folga feminista de 24 horas e as manifestacións non había que apoiálas, sino que había que poñerse enfrente, como foi un éxito, xa no 19, todos nos sumamos ao 8 de marzo de 2019. Eu aplaudo, estou encantada, ¿eh? Eu quero que salgan milleiros, millóns e millóns de persoas ás rúas a defender a igualdade, porque esas cousas, inda que non haxa un compromiso real, sí que son xestos moi importantes que poñen a igualdade na prioridade política. Eu quero que a igualdade este na prioridade política, pero claro, me ensayen un pouco máis, señores dirixentes políticos, me ensayan moi pouco vostedes. Como me afan esta foto na que aparece Casado e Rivera diante as mulleres detrás, o 8M, o Día Internacional das Mulleres, eles diante, eso sí, levan un lazo, monísimo, Malva, pero diante, ocupando espacio de poder. Xa non no centro, sino diante, e elas detrás, como meras acompañantes, o día 8 de marzo. Hasta ese día, o queren apropiar, e que un escándalo, oiga, miren, non, non. O día 8M, 8 de marzo noso, e das mulleres, home, non queran tamén apropiar os nosos símbolos, pero claro, o sistema patriarcal é moi potente, moi inteligente. Dice, como isto está tomando un cariz moi relevante, vamos nos a tamén liderar ese movimento, inda que sexa de mentirijilla. E estas fotos, pois eu creo que son moi, moi potentes, non? Pero eu vos decía que non solamente quería poñer fotos de política, porque o público é política. A política non solamente é o exercicio de a xestión das administracións. E, polo tanto, apertura do ano judicial 2018, Palacio de Justicia de Madrid. Que lle pasou? Onde están as mulleres? Non hai mulleres. Aí sí que non cumpran nin esquinas, simplemente xa non están, eso sí. O 64% das persoas suizas son mulleres en España, pero na foto do poder, na foto, non, non, que se amosa o poder judicial, un dos grandes poderes do Estado de Dereito, non estamos, simplemente eliminadas. Pero se vamos ao padroado da Fundación Transición Española, tampouco
hai mulleres. É certo que foron 7 homes os que redactaron a Constitución, pero home na Transición Española, mulleres potentes, a dúcias, centos de grandes mulleres potentísimas estiveron na Transición, pero na Fundación non, na Fundación non, amosando o poder da Transición que fixo o cambio á democracia neste país, que loitou para pasar de a dictadura á democracia. Eles, nos non estivemos, as mulleres non estivemos na Transición cando xogamos un papel moi relevante, pero moi, moi relevante as mulleres. E seguimos. Foro da profesión médica. Somos a aplastante maioría das persoas na sanidade. A aplastante maioría somos as mulleres. E no foro non estamos. Ah, non temos nada que decir. Pero si somos a maioría, aplastante maioría no sistema sanitario, e tampouco estamos. Sociedade Española de Cardioloxía, o mesmo, aí están, quen a dirixen? É increíble, hai unha muller, pero podemos seguir, esta me encanta. Foro da Lactancia Materna. Ciudad de México, unindo esfuerzos por la lactancia materna. Eu cando a mirei dixen, oye, haberá unha innovación tan potente que eu non estudiara ou non, porque eu leo 15 periódicos o día, e digo, e que eles agora poden ser dar de mamar? Dixen, oye, igual se descubriu algo, non? Non, eles falando da lactancia materna, e que... Como non nos vamos a indignar? Nos temos que indignar. 40 aniversario da COE. Tamén. A COE. A COE, a empresa. O mundo da empresa. O mundo da empresa, quenes mandan, quenes dirixen a economía. Homes. Hai dúas mulleres ministras e logo dúas mulleres do mundo da empresa. E tamén, non? Hai a situación... e absolutamente de infrarrepresentatividade. 50 aniversario de AIMEN. Isto foi aquí en Porriño, en Pontevedra, que se empoñer unha de aquí. Este é un centro de investigación, de innovación, de desenvolvemento, e como podedes ver, hai un número importantísimo de mulleres. Por lo tanto, as mulleres tamén eliminadas de o que vai a ser, xa é o século XXI, que é a imaxen da tecnoloxía, da investigación, da innovación, do desenvolvemento. Aí tampouco aparecemos, hai dúas ministras, non hai ningunha muller que represente o mundo da investigación, e por certo, hai boísimas e grandes investigadoras nesta provincia, grandes investigadoras, pero aí na foto tampouco estaban. E seguimos. E hai outra da xunta directiva da COE, o Consello Empresarial de Andalucía, é un consello moi femenino este, Empresarial de Andalucía, está a que era presidenta de Andalucía, agora xa non é, é un home, tiñamos 4 mulleres presidentas de comunidades autónomas, agora temos 2, porque en Madrid, en Andalucía, xa hai... Presidentes, é outra das cuestións as que temos que reflexionar. Moitas mulleres chegamos a gobernar, a postos de dirección, a postos de representatividade de poder, pero se nos cambia rapidamente. Non acontece con eles. Eles, cando chegan a lugares de poder, manteñen ese lugar de poder. Eu fui a primeira muller voceira de un grupo parlamentario no Senado 4 anos. E isto é moi habitual que cambiemos de forma moi rápida. O sea, que estemos un mandato, non? Bastante máis habitual que en eles. Porque, aparte de eles, cando se lles cambia, se lles busca outro lugar incluso máis preponderante do que tiñan. É dicir, se vostede era ministro, e vai a deixar de ser ministro, non se preocupe que vai a encabezar a listas europeas. Eso non acontece coas mulleres. Cando
deixas de ocupar un espacio de poder, normalmente vas a ocupar, si os sigues ocupando, un espacio inferior. Si eras voceira no Senado, es decir, si dirixías un grupo político, pois igual eres diputada, como sucedeu no meu caso, pero vas a ser secretaria segunda da mesa. Quero decir, non vais a subir de escalafón na política, non é eso. Acontece, por exemplo, con a voceira no Congreso, con Soraya Rodríguez, que pasou de ser voceira a ser unha persoa que estaba nunha mesa dunha comisión, non? Por lo tanto, eles normalmente pasan de un estadio a outro estadio superior tamén na política. Na universidade, que é a seguinte, pois acontece exactamente igual, non? Todas as fotos se pode ver como a maioría das profesoras universitarias ou mulleres, verdad? Pero nos postos de dirección e de representación da universidade, pois siguen sendo os homes, e así en todos os eidos, non? Da universidade siguen sendo eles quen dirixen, inda que nos sexamos máis e máis preparadas e con mellores currículums, que o decía moi ben tamén Freixas, é certo, o feito de ter formación, coñecemento, capacidades, non significa de ninguna forma que haxa un salto inmediato. Non, non, isto é produto da loita do feminismo. E se vamos á banca, que vos vou a decir da banca, exactamente o mesmo, verdad? A maioría aplastante do sector financiero está dirixido por homes, por lo tanto, o mundo sigue estando aplastantemente dirixidos por homes. E xa agora, na segunda parte de a miña exposición, pois aparece a evolución das mulleres no goberno de España, de 1977 a 2000 e de 2000 a 2019. Aí se pode ver a evolución que se fixo no noso país de representación política. No constituinte, no goberno de Adolfo Suárez, non había ninguna muller, había 24 homes. Na primeira legislatura, tamén goberno de Adolfo Suárez, ninguna muller, 37 homes. É dicir, aunque aumentaron o número de homes no goberno, mulleres, ninguna. No goberno de Calvo Sotelo, unha muller, Soledad Becerril, que levaba cultura, e 25 homes. Na segunda legislatura, no primeiro goberno de Felipe González, ninguna muller e 23 homes. Na terceira legislatura, e goberno de Felipe González, dúas mulleres e 20 homes. As dúas mulleres eran Rosa Conde e Matilde Fernández. Por certo, fixeron unha grandísima labor nos seus ministerios. E das cousas máis innovadoras que se puseron en marcha neste país en relación ás políticas sociais foron desenvolvidas por mulleres. Matilde Fernández puso en marcha un grande proxecto que aínda hoxe está en marcha, que son os viaxes do inserso, e foi unha muller, é dicir, que non solamente aparecemos, sino que cando aparecemos transformamos, e somos moi boas gobernantes. Bueno, somos extraordinarias gobernantes, para ser claras e decir a verdade. Na cuarta legislatura, na quinta, no goberno de Felipe González, pasamos a tres mulleres, homes 20, eran en este caso Carmen Alborch, Cristina Alberdi e Ángeles Amador. Na sexta legislatura, goberno de José María Aznar, 4 mulleres e 15 homes. Vamos a séptima, 2000-2004, de novo goberno de José María Aznar, 7 mulleres, sigue a ver, 19 homes. Na octava legislatura, 2004-2008, goberno de José Luis Rodríguez Zapatero, xa hai 10 mulleres e 13 homes, imos camiño da paridade. Neste caso, as mulleres eran María Teresa Fernández de la Vega, vicepresidenta, muller empoderada
que ademais traballou moitísimo pola igualdade das mulleres, Madalena Álvarez, María Jesús Sansegundo, Mercedes Cabrera, Elena Espinosa, Elena Salgado, Carmen Calvo, Cristina Narbona, María Antonia Trujillo e Carmen Chacón. Por certo, non nomeei as mulleres da sexta e da séptima e as vou a nomear. Na sexta, que vos decía que había catro mulleres, eran Margarita Mariscal, Esperanza Aguirre, Loyola de Palacio, Isabel Tocino. E na séptima, no segundo goberno de Aznar, esas sete mulleres eran Ana Palacio, Pilar del Castillo, Ana Virulés, Julia García, Celia Villalobos, Ana Pastor y María Elvira Rodríguez. Na novena legislatura, seguimos polo camiño, tamén goberno de José Luis Zapatero, 14 mulleres e 15 homes, polo tanto, xa a paridade nun goberno por primeira vez na historia da democracia en España. En este caso, as mulleres eran, de novo, María Teresa Fernández de la Vega, Trinidad Jiménez, Carmen Chacón, Elena Salgado, Madalena Álvarez, Mercedes Cabrera, Elena Espinosa, de novo, Rosa Aguilar, Elena Salgado, Ángeles González, Sinde, Leire Pajín, Beatriz Corredor, Cristina Garmendia y Viviana Aído. Por cierto, por primera vez hay un Ministerio de Igualdad en España que era a gran referencia no mundo. Era a gran referencia no mundo e cando se falaba de igualdade se falaba de España. España era o gran modelo, non? De loita pola igualdade. Vamos xa a décima legislatura con Mariano Rajoy e retrocedemos. 5 mulleres e 12 homes. As mulleres, Soraya Sáenz de Santa María, Ana Pastor, Fátima Báñez, Isabel García e Ana Mato. Na undécima legislatura, goberno tamén de Mariano Rajoy, 5 mulleres e 9 homes. De novo, pois, rachamos coa paridade que tiñamos conquerido en este caso, Soraya Sáenz de Santa María, Dolores de Cospedal, Fátima Báñez, Isabel García e Dolores Montserrat. E xa na duodécima legislatura, co goberno de Pedro Sánchez, 11 ministras e 6 ministros. Por primeira vez na historia de España, máis mulleres ministras que homes, representando, neste caso, o 65% do goberno. Carmen Calvo, Presidencia, Dolores Delgado, Xustiza, Margarita Robles, Defensa, María Jesús Montero, Facenda, Madalena Valerio, Traballo, Isabel Cela, Educación, Reyes Maroto, Industria, Comercio e Turismo, Meritxe Batel, Política Territorial, Nadia Calviño, Economía e Empresa, Teresa Rivera, Transición Ecolóxica e María Luisa Carceo, Sanidade. E quería nomear, neste caso, cales son os ministerios que ostentan, porque son ministerios moi potentes, dos que a xente considera moi potentes, non? E, polo tanto, non solamente 65% de mulleres, senón ocupando e tomando decisións sobre cuestións de gran transcendencia. Esta é a evolución, polo tanto, neste eido, as mulleres fomos avanzando en presencia, pero non foi gratis nin fácil, foi moi complicado e foi gracias ao impulso do feminismo, que eu creo que isto temos que repetir unha e outra e outra. Moitas mulleres que estaban continuamente demandando que había que ter presencia e, polo tanto, que obrigaron os partidos políticos a tomar decisións porque era inaguantable e non era asumible e era moi cuestionable que non houbera mulleres nos gobernos. Se pasamos o Congreso e o Senado a día de hoxe, pois hai no Senado 186 homes, 119 mulleres, no Congreso dos Diputados 212 homes e 138 mulleres. Polo tanto, sí que temos avanzado en relación ás primeiras legislaturas, pero certamente ainda quedan moitos pasos por dar, porque o xusto, o que demandamos, o que temos dereito é que sexamos o 50%, polo tanto, a metade de todo. Eso solo se conquire se as listas son paritarias e cremallera. E, polo tanto, eu defendo as listas paritarias e cremallera, porque eso de que nos 5 primeiro postos, pues nada, oye, vamos no cuarto e quinto, así, xa non salimos, non é posible, non? Acadar que realmente a representatividade pois sexa a que ten que ser. Pasamos ao seguinte, os seguintes, porque creo que xa estou un tempo, non? Casi. Me tedes que avisar, porque eu me deixo levar
non controlo logo xa o tempo. Ben, pois pasamos a seguinte diapositiva e vemos os gobernos autonómicos. As teño mal organizadas. Representación noutro sector... Non, eso está mal, non? Ten que estar as autonómicas. Ben, neste caso, na primeira aparecen a representación política dos parlamentos autonómicos, donde hai unha representación de mulleres entre un 40 e un 50% de representación, e na seguinte, donde hai menos de 40% de representación. Aquí tamén vemos que hai unha positiva evolución da nosa presencia nos parlamentos. Ah, pero ten trampa, sí que estamos, e eu creo que hai que aplaudilo, e creo que hai que ser tamén positivas e ter unha mirada positiva sobre a evolución, porque eso significa que o feminismo vai logrando os seus objetivos, e eso pues, nos anima moito, ¿verdad? Porque eso anima a seguir loitando. Somos capaces, si nos organizamos as mulleres, de conquerir que evolucionen os datos. Pero, si vamos ás comisións parlamentarias, tanto no Congreso, no Senado, como nos parlamentos autonómicos, somos as presidentas das comisións. Pois non, aí estamos de novo moi infrarrepresentadas. Sí que hai unha porcentaxe alta de parlamentarias, pero logo nas tomas de decisión, na presencia, no poder que dá ocupar esos espacios, nas comisións, nas mesas dos parlamentos, etcétera, pois aí non somos capaces todavía de ocupar os espacios e de conquerir a paridade, non? E logo, pois, aparece dentro de os gobernos, isto eran os parlamentos, os gobernos, pois tamén o número de consejeras, en Galicia conselleiras, e na maioría dos casos, pois hai un número paritario, incluso hai moitos deles, donde hai máis mulleres que homes. Eso sí, outra vez vamos a trampa. Presidentas, claro, o poder de verdad, quen o exerce, quen dirixe, quen é a cara da administración. E isto é así. Pois aí sí que as mulleres, pois non somos capaces de acadar a presidencia. Por lo tanto, o poder real, o poder de verdade, non? Había 4, e neste caso, pois agora mesmo hai 2 mulleres presidentas, Francina Armengol en Baleares e Uxue Barcos en Navarra, porque en Andalucía e en Madrid pois había 2 mulleres e agora hai de novo 2 homes. Por lo tanto, pois aí tamén temos moito que buscar, que acadar. E se vamos xa ao nivel local, pois vemos deputacións. 31 presidentes e 7 presidentas. 7 presidentas e 31 homens. É increíble, non? Que en Galicia a primeira muller das 4 deputacións que hai en Galicia se xa eu a primeira. En 40 anos, bueno, en toda a historia das deputacións, pero unha vez que vivimos nunha democracia, pois se non estamos ao 52%, realmente unha democracia que ten que esta cosa, porque as mulleres nos costa moito chegar ás presidencias. Nos concellos de Galicia a nivel local, o sea, que celebramos esos 40 anos, pois hai 271 alcaldes e somente 42 alcaldesas. E se xa falamos a nivel de España, hai 43.202 alcaldes en España e 24, isto está mal, son concelleiras, porque hai 8.000 e pico concellos e non é posible que haxa 43.000 alcaldes. Estos son concelleiras a nivel do Estado, non? 43.202 concelleiros, mulleres concelleiras, 24.089.
E, polo tanto, aquí temos unha radiografía, non? Do poder político no mundo, do poder político en Europa, do poder político en todos os continentes, do poder político en España, do poder político nas comunidades autónomas, do poder político no eido local. E, en todos eles, a preponderancia evidente sigue a ser dos, sigue a ser dos homes. Eu tamén tiñamos algúns datos máis de medidas, non, adoptadas polas mulleres que chegaron a presidentas de goberno, na que non me vou a deter, non? Pero cando as mulleres gobernamos, tomamos grandes decisións que tamén nos, as mulleres, as temos que transmitir. E non somente nos eidos da igualdade, da política social, que, por certo, é moi importante, non? Os homes tamén, cando queren debilitar a nosa imaxe, dicen e que elas sempre que gobernan, dirixen, pois se adican a estas cousas, lle chaman a estas cousas, non? Estas cousas son a igualdade e a política social, por certo, son as grandes políticas, son as políticas que transforman o mundo, son as políticas que fan que a vida sexa máis xusta, son as políticas que fan que a xente poida acadar aquelo para o que eu creo que estamos aquí, que é para ser felices. E non se pode ser felices sin recursos, sin dereitos, non? Por lo tanto, esas políticas son moi importantes, pero as mulleres, como non gobernamos, tomamos decisións de todo tipo, decisións económicas, tecnolóxicas, en relación ás infraestructuras, e por lo tanto, aí hai moitas de esas medidas moi relevantes que foron tomadas por mulleres gobernantes, que tamén temos nos que poñer en valor, porque mira que eles non poñen en valor o que fan, eh? Calquera cousiña que fan parece que están cambiando o mundo. E nos, as mulleres, non somente nos costa moitísimo chegar aos lugares de dirección, senón que logo pois non vamos de humildes, non? Es que isto é o que teño que facer. Nos tamén temos unha visión, non, de como exercer o poder, que hai boas e malas tamén, eh? Non todas as mulleres son boas gobernantes, tamén é certo, non? Pero non poñemos en valor aquilo que facemos, non? Temos que perder ese acomplexamento que nos educan. Contaba un día Diana López e Susana Pedreira, dúas periodistas de galegas desta provincia, que puseron en marcha un proxecto maravilloso, As Mulleres que Opinan Son Perigosas, que foi a contestación a un encontro que hubo en Toledo de homes periodistas onde non había ninguna muller, e elas dixeron, pois, non os vamos a respostar permitindo que estedes contentos porque logo le bache de sacatro. Éramos unha bastante maior e non vamos a montarnos unha como resposta, solamente vai a haber mulleres do oído da comunicación, por certo, potentísimas e unhas xornadas maravillosas. Pois decían elas as dúas e decían a mesma cousa. E seguro que vos mirade representadas, porque eu cando fixeron a reflexión, dixen, a min me pasou isto. Elas decían que eran dúas nenas, líderes, alegres, con moitas ideas, que levantaban sempre a man na clase para preguntar, que na súa casa, nos seus relacións humanas de nenas, pois preguntaban moito, non? E lles gustaba dirixir, mandar, organizar, pero que ya saben de nena, lles empezáis a te calada, pero que pesada eres, e que te pasas a vida falando, e que xa está ben, e que vas a seguir preguntando, pero que preguntona, pero e que pouco a pouco foron considerando que as mulleres non debíamos preguntar, porque elas eran conscientes que cando eles preguntaban, ninguén lles decía que preguntona eres. E dicían que listo este rapaz, que preguntas tan inteligentes fais. Pero te diste conta, María, este neno, que cousas pregunta? E a elas, que cales, que non preguntes tanto, pero que esta rapaza de verdad. E que pouco a pouco, na escola exactamente, o mesmo, a mandona, a que pregunta sempre, a que quere ocupar o espacio, a trepas, a insoportable. Ui, esta nena ríe demasiado, porque claro, reír é sinónimo de querer namorar a eles. Ríes, non rías tanto, eh? Non rías tanto porque van a malinterpretar que rías tanto. E elas decían que pouco a pouco, non, foron perdendo
a sonrisa, foron falando menos, e incluso Diana López contaba, o contou ela públicamente, por eso eu me atrevo a contarlo aquí, decía que lle colleu fobia a falar en público. Fobia a falar en público. Porque antes de comenzar a falar se sentía cuestionada, porque a educaran para cuestionarse, falar en público. Eu escoitaba e decía, é que me sinto moi representada nesto, ¿no? Eu me sinto moi representada. Miña nai, que ten 93 anos, ahora temos un miña irmán, ten un neto, pero o neto de todos, ten 2 anos, é un neno, ¿no?, que fala moito, moi creativo, moi tal, e miña nai di, ti eras así de pequena. Eu dixen, pois non me recordo así. Me recordo timidísima, porque me decían estas cousas. E polo tanto, non nos educan as mulleres para non ocupar espacio, para non ser fortes, para non ser poderosas, como moi ben tamén expoñía Freixas, non? Polo tanto, presumamos das mulleres que gobernan e do que fan esas mulleres que gobernan. Tamén cuestionemos aquelo que non nos gusta. Faltaría máis que o espírito crítico temos. E xa, para rematar, quería falar de algo que me indigna, que é a violencia institucional que padecemos as mulleres e que padecemos todas, en todos os partidos políticos, de todos os grupos políticos. A violencia institucional son esas descalificacións, insultos gravísimos que sempre son de xénero, sempre son de xénero. Cando no mundo da política, que eu o detesto, me parece que as políticas e os políticos temos que ser xente moi seria e temos que ter unha actitud exemplificante e podemos debatir de ideas, de propostas, pero non debemos usar a descalificación como instrumento de confrontación política. Tristemente, nos últimos tempos, eso é o que vivimos cada día, ¿verdad? Pero cando os políticos se descalifican entre eles, usan unha linguaxe diferente a cando nos queren descalificar a nós. Cando nos queren descalificar as mulleres, sempre son insultos de xénero, ligados a puta, chacha para todo de no sé qué, señor, mona, bonorra, piernas espectaculares, pechos que miran al cielo, sí, muy mona, pero cabeza hueca. Esas cousas, eles nunca as dicen deles, as dicen de nós. E aí hai moitas mostras de esas insultos, non? Esas descalificacións que se nos fai as mulleres cando ocupamos cargos políticos. Aí aparecen, podería poñer, ide a hemeroteca. Eu me enfadei tanto cando fun a hemeroteca, porque aparecen así, de descalificacións de xénero, as mulleres que estamos na política, que teñen ademais 2 obxectivos patriarcais, un, minusvalorarnos, e outras, facer que nos nos sintamos mal, que nos sintamos mal, que nos mesmas sigamos sentindo complexo por a mirada que eles dan de nós. Porque a mí non me gusta nada que me dé a mí, se alguén considera que hai algunha medida que tomo que non é aceitada, pois claro que as poden cuestionar. Faltaría máis. Pero, home, cando me dicen chacha para todo dun señor, pois a verdade é que emocionalmente me afecta, inda que non queira, inda que xa teña, non, moitas armas para loitar contra eso. Pero me afecta porque eu sei que me minusvalora socialmente, que é o que se pretende con este tipo de descalificacións, e as padecemos todas. E por eso, frente a isto, non podemos calar. A min me dá igual a que muller se lle fagan descalificacións de xénero, de que partido político sexa, inda que eu considere que a súa proposta política desa muller é totalmente diferente a que eu defendo, inda que confronte na ideoloxía, pero eu sairei sempre a
decir que de nin de broma podemos consentir esos descalificativos para as mulleres, non? E logo tiñamos, e xa con isto sí que remato, outras diapositivas, dúas máis, sobre frases de mulleres no poder que elas mesmas dixeron sobre como se sentían discriminadas e en que, ¿no? E aí pois podemos leer frases de Nancy Pelosi, de Carmen Jolín Cruz, de Yurko Kloin, de Cristina Cromer, de Dilma Rousseff e tantas mulleres que elas mesmas, todas elas, incluso algunhas mulleres que non se consideran feministas, pois sinalan, non? Como se sentiron discriminadas no exercicio do poder político. Polo tanto, na cuestión de as mulleres e o poder político, certamente, sobre todo nos países occidentais, estamos ocupando máis espacios, pero as discriminacións son evidentes en todos os eidos. Primeiro, as dificultades para chegar, que son enormes, donde nós, as mulleres que finalmente accedemos ao poder, tivemos que pasar por cuestións moi complexas, moi complicadas, que eles non tiveron que pasar. E cando chegamos, e vamos avanzando, repito, producto do traballo das feministas, dos movimentos das mulleres, pois nos costa moito chegar aos lugares donde realmente se decide. Ampliamos o número, cada vez temos máis representatividade, pero todavía falta moito. Pois a min non me agrada nada que ainda non houbera ningunha muller candidata á presidencia do goberno de España, porque eu, agora que estamos en campaña electoral, pois miro as 5 televisións, leo todos os periódicos, as radios, e claro, coito voces de home e me faltan as voces da metade da poboación todavía. Pero hai que ser optimistas. O pesimismo, e con isto remato, de verdade, o pesimismo é o instrumento que tamén ten o patriarcado para que nos quedemos quietas e non nos movamos. Polo tanto, temos que ser optimistas, porque o optimismo transforma o mundo. Temos que ser optimistas e activas. Temos conquerido moitas cousas e ten evolucionado moito a situación. E logo, estes datos son fundamentais, ter datos. É fundamental amosar as fotos, porque que tamén fai o patriarcado? Escondelas, non? Ti colles o periódico, abres, e muller en situación de poder, vai a ser que pouco, vai a ser que pouco. Pero está ali, é como un periódico, non, non, temos que amosar esas fotos que estivemos vendo para decir como que negade esa desigualdade. Está aquí, miradea, non a neguedes, está aquí, non? E os datos, as porcentaxes, a obxectividade, porque eso nos enche de razóns. Nos enche de razón, os datos obxectivos enchen de razón, e por eso decía que cando os negacionistas da desigualdade queren que non avancemos, o primeiro que fan é non facer estadísticas, que non se coñezan os datos, porque entonces, se non se coñecen os datos, se poden facer esos discursos negacionistas. Claro, cando os datos están diante, que me vai a decir a min ese señor de vos que non vou a nomear, porque eu nomeo as mulleres. Se me nega, elle dou estos datos e lle enseño isto, que me vai a decir? Ten resposta frente a isto? Pode negar que isto ocurre? Pode negar que van 990 mulleres asesinadas dende que hai estadísticas? E, polo tanto, dende o poder político temos que facer un enorme esforzo, me dicen de atrás, que corte xa. Así que corto xa, moitas gracias. Non sei se alguén quere facer algunha pregunta.
solamente unha pregunta. Parabéns polo relatorio e sobre todo, non digo que o dos números non, pero eu que coñezo máis ou menos os números, o das fotos é absolutamente impactante, porque podes ver unha, dúas, pero cando ves esa secuencia, iso é demoedor. E só quería contar a modo de anécdota, pero creo que non é unha anécdota exactamente. Eu aviso, sou moi mal pensada, practico eso que no feminismo chamamos a hermenéutica da sospeita. Na universidade, a Universidade de Vigo ten 29 anos de antigüidade, estive botando as contas. Ten 29 anos de antigüidade. Tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6 reitores. Digo reitores, eu utilizo, non utilizo masculino generalizador. Reitores varóns, como mandan los cánones, con su camisita, su camisuis e a súa garabata. Ben. Ata hai un ano, na Universidade de Vigo había, digamos que dous grupos de política universitaria, dous grupos. Un dos grupos estivo no poder durante todos os mandatos agás un mandato. É dicir, que gobernaron sempre agás 4 anos. Ben, nada raro, pero raro, é que ese mandato no que non gobernaron o grupo que estivo no poder durante todos esos anos presentou unha muller. Eu non digo nada, pero practico a hermenéutica da sospeita. Terá algo que ver que en ese mandato non acadasen o poder porque iba unha muller? Hai o dicho, pero eso sigue sendo así. Esta muller, que por certo era unha muller moi lista, única casi das poquísimas catedráticas que había naquel momento, porque senón non se podría presentar, despois ocupou a vicerreitoría máis poderosa durante todos os mandatos, sacándolle as castañas do lume o seu xefe,